monxas salesas de Teis, en Vigo, que están facendo un crowdfunding, o que era antes unha recoleta, na que piden 4.500 euros para arranxar o invernadoiro por mor dos estragos que xerou a Herminia, esta borrasca que entrou e que deixou tanto vento e tanta auga. Ben, dinos, hoxe no noso público, hai xente de Vigo que hai alguén que ten información destas monxas porque queríamos saber un pouco máis. Porque o padre Patiño nos decía antes que igual que a xerarquía eclesiástica, igual non axuda aí porque ve que é unha cuestión temporal, non? Nos decías iso, non, padre Patiño? Pode ser eso que nadie, si hai que axudar a esas monxas para que teñan un huerto para elas, sí. O que pasa é que eso se extendía como... Aí hubo a protesta já, como saben, en moitos sitios de venta que é ilegal, porque por moita monxa, por moito cura, por moito que sea, sí, todo ten que hai que seguir cumprir as unha serie de normas controles de sanidade, de claro. controle, de todo. Entonces, pois elas se necesitan así, pero bueno, estamos así de monasterios e de conventos enormes. Entonces é un gasto... Bueno, aí estamos vendo as protagonistas desta iniciativa, din que a borrasca Herminia deixoulles totalmente estragada a horta o invernadoiro e parte do que elas se autoabastecen, que este abriría outro debate, Patiño, que moitas veces temos falado aquí, porque, polo visto, as monxas non teñen, non sei se dicilo así de xeito... Sueldo ni nada. Un sueldo concreto, non? Hai que vivir do que produces, do que che van dando e todo, si non hai... Claro, entendo que si elas... Claro. Despois entraremos na cuestión de si eses ovos que venden son legais ou legais, pero si venden... Se é para elas, ainda que sea 20.000 euros non era nada. Se é para axudar a esas persoas que están aí, a esas monxas. O peor é cando todo o que poda haber máis, comprendes? Como pasou en Belorado, como pasou en moitos sitios, que eso sempre se vai a outro... E pode ser, Patiño, que cada vez haxa menos donacións, porque iso sí que é verdade que antes había como... Víase que o dos donativos nas misas e nos templos era máis habitual, agora está... Sí, hai pouco... Non hai, claro, a creencia o que a xente, pois sí, ve como con alegría cando vas a Sobrado, vas a Sámolo, ai que bonito podes pasar, pero non hai esa axuda como había antes. Así tes os templos que están casi vacíos, é moi bonito, cando se queren casar, sí que queren ter un templo, si se casan. E axudar, non, pero bueno, aí tamén vou apoiar eu aos sacerdotes que dicen temos que ter isto, todos hai que colaborar. Claro, porque as cousas non se fan por arte de magia. Manter un edificio non se mantén así por arte de magia. Hai que cuidalo entre todos, non? Decíamos antes que íamos a escoitar as palabras da persoa que fai de voceira destas monxas salesas en Teis. Ímola escoitar... Como? Ah, vale, que me están dicindo que houve outro cambio. Que as imos ver en un minutiños. Con que imos agora, entón? Ah, vale. Porque xa saben que hoxe no Quen Anda Aí están vendo na Galega, na primeira, o